Bueno, vivimos na era do Big Data, onde todo, pero absolutamente todo que facemos en internet, desde as redes sociais ata as compras en liña, xera enormes cantidades de datos. A estatística é fundamental para analizar estes datos e tomar decisións en moitos ámbitos. En tecnoloxía e inteligencia artificial, xa que os algoritmos aprenden grazas á estatística. En economía e finanzas, as empresas usan datos para prever tendencias de mercado. En redes sociais e publicidade, os anuncios están personalizados segundo o noso comportamento de internet. Pero tamén hai problemas moi reis relacionados coa falta de formación en estadística. Hoxe queremos tratar dúas: as apostas en liña e a ludopatía na mocidade, xa que moitos mozos creen que poden prever os resultados dos xogos de azar, cando en realidade a banca sempre ten vantaxe. É a difusión de fake news e desinformación, porque todos vimos gráficos ou porcentaxes manipuladas en internet, e moita xente creas sen cuestionar a súa veracidade. Para aprender estatística dunha forma diferente, decidimos non só xogar, senón tamén construir os nosos propios xogos. Isto permitiunos traballar dun xeito máis creativo e tamén ser conscientes de que se pode aprender con moi poucos recursos. Moitos dos materiais que usamos eran refugallos ou elementos reciclados que reutilizamos para darlle unha segunda vida. Os xogos que tiñamos, entre eles, é unha urna de bolas, por exemplo. Para facela, empregamos caixas de folios que tiñamos polo centro da biblioteca. As bolas sí que é verdade que as mercamos por un precio do redor de 7 euros, pero tamén poden ser reutilizadas de xogos antigos ou feitas con papel maché e tamén pintadas. E por último, cubrimos as caixas con cartolinas para personalizalas e facelas máis atractivas cara ao público. O xogo consiste en extraer unha bola e comprobar a cor. Trátase dun experimento con sucesos elementais e equiprobáveis, e o que pretendemos demostrar é que a frecuencia relativa vai cara á probabilidade. Lanzamento de chinchetas. O xogo consiste en lanzar chinchetas sobre unha mesa e comprobar cantas caen cara arriba e cantas cara abaixo. As chinchetas eran das nosas clases, non fixo falta mercar ningunha nova. O feito de usar chinchetas xustifícanse que queríamos ter un experimento con sucesos elementais non equiprobáveis. Agulla de bufón. Para crear este xogo, debuxamos sobre cartolinas recicladas de outros traballos liñas paralelas cunha distancia igual á longitude dun mondadentes. Os mondadentes eran de madeira, totalmente biodegradables. O experimento consiste en tirar mondadentes sobre a cartolina e contar cantos cortan as liñas. O obxectivo, ademais de ver como a frecuencia relativa vai cara á probabilidade, trataremos de ver un feito curioso que explicará o meu compañeiro cando expoñamos o resultado. Cruzar o río. Creamos o taboleiro cunha cartulina na que debuxamos 12 casiñas para cada un dos dous xogadores e un río polo medio. As fichas e os dados eran do xogo do parchís da biblioteca. O xogo consiste en tirar dous dados e sumar os puntos das caras superiores. Cada un dos xogadores apostaba por un número do 1 ao 12 e se obtiña esa puntuación ao sumaren o resultado que obtivo no lanzamento dos dados, podía cruzar a súa ficha para a súa outra marxe do río e gañaba a partida. Neste punto, gustaríame compartir convosco unha anécdota que a mestra de matemáticas lle fixo moita ilusión. Achegouse a xogar un compañeiro con necesidades educativas especiais e cando lle estaba a explicar o xogo, el díxolle: pero non sei para que está un, xa que con dous dados nunca poderemos ter este resultado. Entre todo o alumnado que xogou, el foi o único que fixo esta reflexión tan acertada, o que reforza o noso convencemento de que independentemente das eivas que poidamos ter todos, temos diferentes capacidades e ningunha é mellor que a outra. Por iso, no noso centro defendemos que somos diferentes, somos referentes. Este proceso ensinounos que non fai falta moito material nin tecnoloxía avanzada para aprender a experimentar coa estatística. Con imaginación e recursos reciclados conseguimos crear xogos que funcionan igual de ben. Para poder extraer conclusións, precisábamos moitos datos, polo que durante varios recreos organizamos sesión de xogos para que os outros estudantes participasen. Unha vez recollidos os datos, digitalizáronse e analizáronse. Isto permitiu ver como a frecuencia relativa se acheca progresivamente á probabilidade teórica cando aumentamos o número de xogos. É dicir, a estadística funciona mellor cantos máis datos temos. Aquí temos os resultados de cruzar o río.
Como podemos observar na gráfica, e como cabía esperar, a mellor frecuencia relativa corresponde ao número 7. Se vos propoñen este xogo, xa sabedes que número postar. Nesta gráfica temos representada dúas cuestións. A primeira, a frecuencia relativa. A segunda, a probabilidade teórica da extracción da bola da urna. Como podemos observar na gráfica, a frecuencia relativa converxe, é dicir, vai cara á probabilidade. Vemos en todos os casos unhas aproximacións bastante boas. Con este xogo, e como dixemos, estamos ante un experimento de sucesos non equiprobáveis, ademais de ver como a frecuencia relativa converxe na probabilidade teórica. Tamén podemos observar a simetría das gráficas correspondentes ao suceso cara arriba e cara abaixo. Estamos vendo gráficamente a frecuencia relativa dun suceso e a do suceso complementario. Ademais, con este xogo, no lugar de mirar como nosotros como a frecuencia relativa converxe a probabilidade teórica, o que fixemos foi multiplicar por 2 ao inverso da nomeada frecuencia, para ver como esta sucesión vai cara ao número pi. Así que este experimento tamén sería moi útil para introducir ao alumnado no concepto dos números irracionais e máis concretamente no número pi. Para os resultados da huella de Font, os datos que extraen, como se pode ver no resultado 1, alóxase moito de pi. E no meu, no resultado 2, acércase ao número pi. Despois de discutir que gráfica incluir nesta presentación, decidimos presentarvos as dúas e pedirvos a vosa colaboración aos adultos para que decidades. Se nos facedes o favor, nos gustaríanos que votárades para ver cal das dúas gráficas gustamos máis. Que probabilidade estatística, xa que melloramos competencias fundamentais como O pensamento crítico, xa que agora analizamos mellor os datos e detectamos trampas estatísticas. A competencia matemática e científica, aplicando a teoría a experimentos reais. A competencia digital, usando ferramentas para procesar e visualizar datos. Ademais, este proxecto ten unha aplicación moi práctica na vida real. Agora sabemos que as apostas sempre favorecen a banca e a chamada falacia do xogador fai que moita xente perda diñeiro. Ademais, moitas fake news usan estatísticas falsas ou gráficos manipulados, como xa vimos antes, para enganar a xente. A estadística é unha ferramenta clave para non tomar decisións baseadas en datos e non intuicións erróneas. A educación estatística non só nos axuda a mellorar en matemáticas, senón que nos fai máis críticos e menos manipulables nun mundo cheo de datos. Con este proxecto demostramos que a estatística pode ensinarse dunha forma atractiva mediante xogos e experimentos. Ademais, comprobamos que se pode aprender con moi poucos recursos, simplemente reutilizando materiais que temos a man. E agora, para pechar, queremos mostrarvos a poboación a que lixistes pertencer. Se a poboación que escollistes é a dúas, pois non a boa. Seríades parte dun grupo cuns ingresos medios bastante bons. 14 pagas anuais duns 3.000 euros cada unha. Pero se pola contra optastes pola poboación 1, desexamos vos moita sorte, xa que tedes unha probabilidade de 0,17 de ser o ultramillonario representado fronte a un 83% de ser un do sin teito que piden esmola ao seu redor. Para rematar, unha última lección. A media por si soa non aporta información. Se ao principio vos tiramos dito que a primeira poboación tiña unha grande desviación estándar, seguramente a vosa escolla sería diferente. Esperamos que vos gustase este noso proxecto e contamos con que a partir de agora teñades a estadística en conta a hora de tomar decisións. Moitísimas grazas pola vosa atención.